no campo do Real Avilés por 1-3. O Racing que ademais se beneficiou dese tropezo do Guijuelo no campo do Coruxo. E o Racing que precisaba sí ou sí o triunfo neste campo porque é que chega o mes, non sei se decir o mes decisivo, porque despois do vindeira, da vindeira xornada que xoga contra o Burgos, atención aos 4 próximos partidos, Leonesa, Guijuelo, Valladolid e Logroñés, que son todos os equipos que ten derrador pelexando sí por ese mesmo obxectivo. Antes falábamos do Depor, si este mes é importante, o mes do Racing o ten aí diante. 0-1 marcaba Adrián Cruz, por certo, despois da lesión, primeiro partido que xogou como titular Adrián Cruz. Na segunda metade, Marcos Álvarez, que está collendo continuidade no equipo titular, este é unha boa nova para Manolo, que os xogadores tamén busquen alternativa. O Avilés, que é un equipo que o ano pasado se meteu en fase de ascenso e que marcou ese gol, non sei se chamar de, bueno, de carambola, sí, de billar, o lanzamento de Alex Arias, a pelota peta en Adrián Cruz e supera a Macai, pero nin con ese golpe se veu abaixo o Racing, que acabou marcando gol obra dun xogador, bueno, que sempre sae nas segundas metades e sempre aproveita eses minutos, Dalmau. Xa o coñeces, eso sería. 7 goles. Sí, a verdade que o rendemento é impresionante. É impresionante, sí. Revoluciona os partidos. Se fora na NBA, se diría o sexto.